Antón e Anxo, Simba o espantalobos. Caía a noite dun 31 de outubro, sopraba un vento que movía as árbores e Simba, como a todas as noites, saltaba arriba da habitación de Antón e Anxo. Non nos sabíamos o motivo polo cal el facía iso cada noite, ata que un día, mentres Antón e Anxo dormían, asomeime pola mesma ventá na que el pasaba as noites desperto como se dunha estatua se tratase. «Guau! Non pode ser!» dixen para min. O que os meus ollos miraban non podía ser certo. Cando mirei hacia baixo, había unha manada de lobos intentando trepar hasta a ventá, e cando algún conseguía chegar arriba, Simba daba un zarpazo e voltaban a caer abaixo. E de repente, Simba levantouse, puxo os pelos de punta e meteu un bufido, como se dun tigre se tratara. E vaya bufido, porque os lobos saíron por patas a toda velocidade en dirección hacia o colexio de Seixo, hacia o bosque que hai detrás. Ao día de hoxe, esta escena repítese todas as noites de cada 31 de outubro, o día de Halloween. Sin embargo, Simba fai a espera aos temibles lobos todos os días do ano. E colorín colorado, este conto está acabado. Ben...